Houve varias fases aquí, traballouse nunha primeira fase, despois de que deixaron os ingleses isto, comprou unha empresa asturiana, acabouse máis ou menos o material, o cobre, e cerrou a mina. Ao cabo de 3 anos volveron a abrir mina nova. Pero nese intervalo que parou a mina e volveu a empezar, pois habíanse generado uns lodos nos lavaderos, e eses lodos si se había sacado o cobre, pero quedaba ferro, porque iso ten, a parte de cobre, ten máis cantidad ainda de ferro que de cobre. Neses 2 ou 3 anos que se tardou en abrir mina nova, repasáronse, volveronse a subir eses lodos e repasáronse para sacarlle o ferro. Entón eu fui aí para os lavaderos, mentre non se volveu a traballar a mina nova. Ao abrir mina nova, subín para a mina. Eu máis ben estaba ao cargo duns comprensores que se utilizaban para barrenar e para ventilar dentro da mina, para ir buscar a dinamita cando se disparaba e todo eso. Ali, pois, máis ou menos sobre 50 ou máis ou menos, ou 40 e algo, había 3 turnos, 10, 12 personas por turno, e aparte os lavaderos. Había xente de Somozas, sí, algún de San Saturnino, sí, Cerdido, sí, había, pero a maioría de Moeche, sí. Peligro, pois, nesta última fase que traballou, nesta última mina que se abreu, era unha zona moi segura, non era, hombre, sempre hai peligro debaixo da terra, non, pero non era unha zona polo terreno que fora peligroso. Na zona antigua, sí, que había zonas que o terreno non era rocoso, era algo barriento, que podía haber derrumbes, morreu unha persona. A maioría éramos xente nova, había algunha persona máis maior, pero, eu que sei, levábase ben. Pois se digo, cando o apogeo, pois ao mellor eran 200 familias, ou casi 200 ou 150, que se vivera unha axuda moi grande para as familias, a parte de que había outra cousa, non? Que traballaba ali, pois, tiña aparte algo no campo, non? Unhas vacas, un tal, era unha axuda, sí. Sí, non recordo, por eso eu tería 12 anos, máis ou menos. Vamos a ver, eso, as balsas, esas balsas reventaron. Ao haber moita cantidade de lodos e tal, eso no inverno foi ablandando, chegou un momento, a moita altura, chegou un momento que reventou e foi para o río. E iso quedou todo morto. Tardou moitos anos en volver a haber vida aí. Na mina, dentro das galerías, pois, normalmente usábase dinamita. E despois, había unha vía general por onde se sacaban vagonetas, non? Pero para extraerlo hasta a vía general, pois, ao mellor é a base de carretillos. Carretillos ou pariguelas entre dous, para leválo hasta que era a vía general. Daí para fora sacabas en vagonetas. Había unha mula, que as sacaba para fora. Ao mellor 6 ou 7 ou 8 enganchadas unhas noutras, sacaba para fora, sacábase eso. Depois iba para os lavaderos. E o freno iba na última vagoneta. Entón, o vagonista iba no freno e tal, iba frenando, que andaba abaixo, iba frenando e tal. Pero había veces que desenganchaban e as de diante quedaban sin frenos. Entón, a mula, a base de levar golpes e tal, pois aprendeu e chegaba fora, cando se notaba que se quedaban sin frenos, chegaba fora, puñese por un lado, pegaba un tirón, descarrilaba e ali estaba. Despois ali cargábase en camións e levábase aos lavaderos. Os lavaderos, se digo, pasaba pola zona de machaqueo, de molienda, machacábase primeiro un gordo, despois pasaba por varios moinhos, e despois pasaba a flotación. Entón, na flotación, despois de levar os reactivos, eso facíase girar, pasaba por unhas celdas, unhos depois de unhas celdas, facíase girar a moitas revolucións, e metíase aire para baixo, entón eso flotaba.
o cobre facía flotar, entón xa se separaba, os lodos iban para un lado e o cobre iba para outro. E depois pasaba polo secadeiro. Últimamente había un secadeiro xa a base de bombas de vacío que absorbían a humedade ou do tal, pero eu recórdome na etapa anterior que se secaba con leña. Había uns fornos, ao mellor que tiñan 15 metros de largo por 4 ou 5 de ancho, e todo por eso encima, facíase o lume por abaixo, e se botaba eso aí, e veña lume. E botaba, ao mellor, unha semana eso aí. E había que darlle volta, cunha base de pala, e os paisanos aspiraban todos aqueles gases que generaba a humedade que tiña eso cando entraba, e despois a calor, e para darlle volta, pero non era agradable, non era agradable.